Pois imos para pechar e clausurar este encontro de 50 anos de feminismo galego organizado con quen mellor que María Xosé Agra, non? María Xosé Agra conta con un espacio propio na cartografías do CEDIF. Sabedes que as cartografías naceron de un encontro que hai sempre en novembro sobre pioneiras e andainas, non? Entón, como aí tedes ano a ano toda a biografía e toda a vida intelectual de María Xosé Agra, que, como sabedes, é extensa, importante e profunda, eu solamente quero contar algo da experiencia vivida. Recordades que Simón de Beauvoir, cando escribe O segundo sexo, divide entre os feitos, non, a filosofía, a análise e a experiencia vivida. E como hoxe tamén houve moitas veces aquí moi experienciales, creo que iso é unha parte moi importante. Encantaronme as mesas anteriores, pero non estou de acordo con Daisy en que o feminismo non só é a teoría e se xa práctica diaria. É práctica diaria, pero que tamén necesitou teoría, porque o mundo, dice Butler, que nos cambia coas ideas, pero sin as ideas non cambiamos o mundo. Por lo tanto, aquí a temos, María Xosé Agra é unha activista, sí, pero tamén é unha activista do pensar, algo ben difícil nos tempos que corren. Bueno, na experiencia vivida que eu podo contar, era unha mestra, unha profesora de universidade magnífica, foi unha moi boa profesora para moitas de nós e para moitos, supoño, non sei, falo por nós, e además tivo algo que despois sempre fixo, que fixo rede de mulleres, rede de discípulas, aquí pois están varias e se preocupou por elas, algo que habitualmente fan os señores e que é moito máis difícil, no, que asa ese legado entre as mulleres. No 2004 eu a recordo presidindo a reunión da sección, en ese momento se chamaba de xénero, e entonces es que estou vendo esa imaxen, estaba Encarna, estaba Chitina, e aí dice, aquí o máis importante é que consigamos facer memoria de mulleres, temos que facer algo así como un álbum de mulleres, temos que tener biografías, e recordo máis o espacio do Consello, da biblioteca, dicindo, Chitina sudaba en aquel momento, que es otra compañera de promoción, ya bueno, tal, Encarna, ya sabéis que es así muy animosa, esto se hace seguro entre todas, y hoxe é unha realidade, o CEDIF, o álbum de mulleres, pois naceu con un traballo pois moi voluntarioso, pero a vontade, pois era a vontade de María Xosé, que o tiña claro. Poucos anos despois, creo que no 2006, é o Congreso de Documentación, é dicir, é necesario documentar todo os fondos feministas, porque, bueno, xa vimos onte que moitos se perden, moitos, como dixo a presidenta do Consello, en calquer traslado de casa, pois quedas sin cartas, sin cosas que había, e, bueno, pois estos 26 anos, dende aquel 2004, pois toda a sensación de que pechan un ciclo, efectivamente. María Xosé sempre moi visionaria nas perspectivas, por eso lle dixemos hoxe que despois das mozas que nos fale ela do futuro, con todo o poso de saber que ten. E falando desta experiencia personal, eu contei moitas veces, pero non sei se o fixen en público, eu nunca sentira a discriminación tan forte que sufrimos as mulleres hasta que fun secretaria xeral de Igualdade. Para mí iso foi unha experiencia brutal, sentir a soedade, a que te condenan os compañeiros, a minusvaloración, a dificultade tan tremenda de que non consideren que estás facendo algo moi menor. Igualdade, literalmente, para as mulleres en política, elevar esa área es como casi unha condena a tu vida política, ¿no? Que consideran que eres pues entre una pesada, ¿no? Y alguien, bueno, está aí Vitoria, que lo puede colaborar, o alguien que, bueno, aí vienen as de igualdade, como moito. Eu creo que non, en moitos momentos non dimitín ou non tirei a toalla por María Xosé Agra, que alguna vez fui a despache que non tiña, porque, bueno, durante 4 meses non tive en despacho hasta que, non sei, me dijo, pues fai como Celia Moros, dilles que se non pones
que te vas a un consejo de asunta y que te ponen salir una tienda de campaña. Fue lo único que conseguí. Pues bueno, pues sí, lo entendieron. Y digo, con la generosidad que caracteriza, siempre recordaba una tarde y me decía, mira, aquí al Leviatán con todas las armas. Es una frase que me quedó sempre así na cabeza, non? De que as mulleres a veces nos costa ir con todas as armas aos sitios. Nos costa ocupar esos espacios porque sempre estés donde estés, tes síndrome de impostora, porque algo que a eles lles convén que o teñas, porque sempre queren marcar que estás de prestado. E ainda que non creades en esta casa que é a Facultade de Filosofía, os homens sempre creen que estamos de prestado no pensamento. A las profes de instituto nos fan saber que los señores que dan filosofía tienen una categoría epistémica que está muy superior a las profesoras que damos, que ya como bien somos divulgadoras de la filosofía y que bien que divulgamos. Pero es así, o sea, no hay un reconocimiento epistémico. Yo estoy súper orgullosa de que María Soseagra o conseguira para as mulleres pensadoras deste país. Ya están aquí discípulas que fixeron a tese con ela, que poden decir o que apoyou as mulleres no pensamento. En outros eidos tamén, sabemos que estuvo no sindicalismo, os grupos de mulleres, pero eu quero reivindicala hoxe como muller pensadora. Pero non solamente para colgarse a etiqueta única delas, sino para deixar legado. E iso fai que hoxe lle agradezamos tanto que, bueno, estivera no Consello, que tirara por tantas de nós, que hoxe sería unha exposición de 50 anos e porque ela tiña na cabeza fai 26 anos. Non simplemente pues, seguimos o seu traballo e intentamos pues, estar á altura do que ela nos ensinou. Entón, para clausurar este congreso e para falarnos da perspectiva de futuro non podía haber mellor que queremos, que respetamos e sobre todo que recoñecemos intelectualmente. Moitas gracias, María Xosé, por todo. Non sei se tens que apagar aí. Se escoita? Sí. Sí. Bueno, como decía aquelo, ¿no? Exhausto y no sé qué el ejército a estas horas de la mañana y dado que está o exército donde sabemos, agradezo moitísimo esta pandilla que estades aquí a estas horas, un sábado, porque en realidade sodes colegas e amigas. Non vou a decir máis da presentación de Carme por unha razón moi simple, porque me convenceron, porque eu pensaba estes días, pero a min que me manda estar aí, si eu estou moi ben facendo as miñas cousas e tal, claro, porque me exixía pensar que lles vou decir eu nun peche, porque xa metimos en xornada e media 50 anos, claro, poderíamos estar, pois, como mínimo unha semana desglosando, porque vemos que hai unha riqueza e hai unhas facetas, non se pode abordar todo, non? E a mí me poñía en compromiso, e ela o sabe, e polo tanto isto tamén é dorarme un pouco la píldora para que yo este contenta e que fale, non? Eu teño que agradecer moito o traballo colectivo, e iso aprendín de Celia Amorós no espacio do pensamento, porque as mulleres que opinan son peligrosas, pero as mulleres que pensan son terriblemente perigosas. E todas sentimos o síndrome da impostora, pero Celia Amorós era como unha especie de tanqueta, que discutíamos en espacios seguros e que ela sempre decía, pensar feminista é duro e complicado. E sigue sendo. E, polo tanto, eu teño que recoñecer ese magisterio e creo que a filosofía e que as que siguen o legado e tamén porque ela nos ensinou a facer legado. Aquelas discusións, aquelas orientacións, o apoio e ese interpelar que para moitas incluso as ponía a tremer, porque cada vez que tiñamos o seminario, como ela nos interrogaba hasta el infinito,
e nos viña a expulsar o guardia de seguridade ás 10:00 da noite, porque senón non saíamos, as poñía terriblemente nerviosas, e era un espacio de seminario. Non quero alongarme porque pero bueno, é dicir que eu non son máis que un eslabón de recoller o que fixeron outras e que abriron camiños e que nos permitiron continuar. E creo que seguimos así, e que hai que seguir así con un esforzo que é colectivo. E quizáis esa sexa a idea que a mí me gustaría resaltar máis destes 50 anos. É dicir, non hai 50 anos do feminismo galego sin o colectivo. Hai moitas mulleres que se poderían nomear e que todas coñecemos e que temos en mente, que foron moi importantes e non digamos pois, na literatura ou en outros eidos que están aí, que son recoñecidas, pero sin esta ondas, agora falarei deso, do feminismo, do movimento, non serían posibles, non? E esos 50 anos. Antes de entrar en esta cuestión das ondas, quería, porque se me esqueceu onte ao comenzo, cando tuve que sustituirte, que eu creo que hai a vida nos ensina moito, non? E no Consello, que fixetes ahora alusión, pois son 25 anos, non, máis, 26. E hai unha persoa a que eu quero nomear explícitamente para que vexamos como se escribe a historia. E a persoa que contribuiu a que eu asumira a Comisión de Xénero, en aquel momento era unha comisión técnica, foi Andrés Torres Queiruga, que desde a Comisión de Pensamento insistiu, eu era a única muller en esa comisión, e me dixo que había que facer algo no Consello para o feminismo. Así se escribe a historia. O sea que eu o único que fixen é que me puxeron aí esa tarefa e non me puxe unha muller, me puxe un home. E un home que é teólogo, pensador. Bueno, está guardada como na tea da historia, da nosa historia, pero merece un recoñecimento e tamén pode darnos algo que pensar, non? De cales son as líneas, como accedemos, como nos situamos. Ben, como decía, claro, o lema que me aparece aquí é recuperar o prazer polo azul, polo rumor de balante das ondas, non? E tamén o lema do Congreso é eu tamén navegar. E pensaba eu que podía facer, porque o peche pois non iba a facer recoller todo o que dixeran, porque era imposible, aínda que esta mesa última me poñía as cousas un pouco máis fácil pola perigosidade da opinión, que tamén leva a Platón e a distinción entre razón e opinión, etc. E a frase de Emma Goldman, que se non me deixan bailar, para que quero a revolución, non? E queríamos facer no peche tamén a festa, porque o movimento feminista e foi sempre con sentido de humor e con festa, non? Pero a mí me traía unha reflexión que é isto de eu tamén navegar. Como navegamos? Tiña outra idea que non vou máis que apuntar, que era sentirme como unha madre superiora e dar unhas instruccións para novicias. Esta obra que acaban de publicar, que decir, mira, é que isto todo xa hubo antes unha monxa que o decía, non? Que son moi simpáticas estas dúas investigadoras que rescatan eso, non? Entón, non se trata de un manual ou dunhas instruccións para novicias, eu eso non podo facelo, non? Nin quero arrogarme ese papel de madre superiora, nin de vai, nin de nai superiora.
me preocupaba algo que no que eu levo sempre traballando nos últimos anos, que é a relación de escoitar a xustiza, non? E cando pensaba nas ondas e pensaba en Begoña Camaño, pensaba tamén en algo que sempre me sorprendeu do feminismo galego, que é o mar. Está nas poetas, está nas escritoras, está sempre o mar, está, pois non sei, como oceánicas, como atlánticas, como baleas, como... Está tamén en María Casares, cando leín a Residente, que é un texto precioso, Residente privilexiada, a presencia do mar. E a mí, e con algunha amiga que se dedica a isto, como Elena González, que fixo ese libro de navegadoras, tecedoras e zapadoras, que son formas distintas, non? Co que ela describe a literatura tamén de mulleres e feminista. Eu lle comentaba, pero que pasa co mar? Por que esa atracción? Eu sospeitaba que o mar é a liberdade, que as mulleres, cando estaban pensando, escribindo ou remitindo o mar, se abrían a liberdade, era a ansia de liberdade, non? Entón, eso me levaba a pensar as ondas, ese placer do azul, as ondas do feminismo, as ondas que suben e baixan e que morren na orilla, non? Pero logo pensei, estas ondas do feminismo e do feminismo galego teñen que ver con que navegar significa eu tamén falar, eu tamén independencia, eu tamén estou aí. E estas ondas suben e baixan, algunhas veces pois son unha especie de tsunami, alguén falaba do tsunami do 2018, ese mar de fondo que está aí, que se acaba convertindo, pero sabemos que está aí, non? E esas ondas do mar teñen que ver tamén ca cuestión dos mitos que utiliza o pensamento feminista. E en concreto o mito de Penélope e Circe, que colle Begoña Camaño, non? Antes de entrar en eso, a mí me gustaría insistir en algo fundamental para min, que o feminismo e o feminismo galego existen porque o feminismo é un movimento sen modelo. Eso o explica moi ben Fina Virulés, que tamén é unha pensadora moi seria, que ten pensado moito. O feminismo non ten un modelo a seguir. O feminismo non ten receitas. O feminismo non ten Biblia. Por máis que digamos a nosa Biblia Simone de Beauvoir, non é certo. Simone de Beauvoir se lee por activa, por pasiva, é un texto clásico, pero non é canónico. O feminismo non ten un canon establecido, sino que o revisa e o contrasta e non ten un modelo. E decir isto é importante porque vemos que hai unha sorte, digamos, de pesimismo con respecto ao feminismo, a que o feminismo está dividido. O feminismo, os feminismos, é un movimento que precisamente, se por algo se caracteriza, é pola disidencia no seu interior. Se pensamos en outros movimentos, hai unha especie de, diríamos, de canon, de modelo, que é difícil salirse del. E por eso, algúns duran menos ou van a ter serios problemas para durar. Se pensamos, por exemplo, no modelo sindical, ¿no? Masculino, perfectamente pechado, etc. Ou
Si pensamos nos textos do marxismo ou todo eso que move os cambios, etc. Non quero enrollarme por aí, pero digamos que o que une a todos os feminismos é que as feministas queren cambiar o mundo, que queren transformar o mundo. E eso, desde os distintos, o vimos en estas ondas, en estas décadas, e que o feminismo, o movimento feminista, son prácticas, como decía ahora Carmen, pero son prácticas que priman en moitos momentos sobre a teoría, pero tamén as teoría o nutre. A teoría desafía tamén, e a teoría axuda a transformar. Pero o máis importante, quizáis, é que o movimento feminista e os feminismos son un exemplo de renovación democrática, de renovación do espacio público. Eso que se di a hora de salir á rúa, non necesariamente temos que estar con pancartas e todo o día, sino ese espazo que se crea de discusión, de poder falar, de establecer relacións, de estar nas institucións e saber estar nas institucións, porque pois como sempre non aprendimos a estar nas institucións, e as institucións as fan as persoas, non son entes abstractos, e tampouco se pode estar, como se ve moitas veces, en unha posición antiinstitucional e na institución hai que saber en que momento e como se articula, etc. En todo caso, o feminismo e o movimento feminista é plural, con moitos desacordos, e hai unha clásica da filósofa política que é Alison Jagger, insiste en que o desacordo é endémico ao feminismo, pero que eso non conleva acritude ou polarización, senón que axuda a aprofundar, a crear un espazo seguro no que se poden desenvolver os debates, no que se pode actuar. E evidentemente aquí se saiu e non vou entrar, o espacio das coalicións son fundamentais e de exercitar. E non só entre mulleres, senón cos distintos grupos que estén implicados. Esta autora ten outro segundo libro que tamén saiu por aquí, que edita ela e fai unha introducción que se titula Vivir con contradicións. Ben, pois sí, é dicir, o feminismo non é perfecto, nin nós personalmente somos perfectas, vivimos con contradicións e o sabemos. Pero que, se non, estaríamos, non sei, no reino dos santos, o ceo, ou que se as contradicións son fértiles tamén. As contradicións nos axudan a entendernos e a entender como hai novas realidades sociais que son cambiantes e que, en función das nosas propias vidas, nos é difícil moitas veces recoñecer. Con respecto ás teorías, evidentemente hai das prácticas ás teorías, das teorías ás prácticas, pero creo que unha aportación fundamental do pensamento feminista e das teóricas feministas foi construir todo un vocabulario, construir toda unha conceptualización, e aquí decía Celia Amorós, creo que algo que entendemos perfectamente, conceptualizar e politizar. O sea, que non é unha cousa que vaya por outro lado. E poñer nome, e facer historia, e sobre todo que nos movemos no mundo ou no espacio do facer e non do coñecer. Porque aquí non podo entrar, pero veremos agora mínimamente co de Penélope, o coñecer é como se houbera unha verdade que podemos achegar e que eso nos permite logo baixar a realidade e poñela a andar. Non, é do orden do facer, é do orden político, é do orden da relación, é do orden de como se establecen as jerarquías, como se disputan, quen as disputa, quen pode falar e a quen se silencia. E o feminismo tamén silencia. E creo que eso
é algo que logo darei algún dato, pero que é importante, que destos 50 anos temos que sacar unha reflexión tamén crítica, e esa crítica é que non podemos silenciar outras voces ou facer ocultar outros que logo verei da man de outras. Polo tanto, diría, eu tamén navegar? Sí, primeira etapa, eu tamén falar, e polo tanto revisar a historia, ter textos que nos permitan falar, que nos permitan lembrar, que nos permitan ter un vocabulario e unha linguaxe para nomear e para visibilizar os problemas, e logo, para rematar, irei a esta outra fase que eu considero que agora que a que estamos agora e que me veu moi ben que houbera unha radiofónica, que Begoña Camaño fora radiofónica e que sería eu tamén escoitar. E aquí as ondas xa non, poden ser a do mar que se escoitan, pero é o escoitar das ondas da radio, desas ondas que teñen distintas frecuencias, que teñen que con unha sintonizamos a unha hora ou a outra, que nos permite escoitar e estar atentos e prestar atención, moitas veces facendo outras cousas, cociñando ou indo no coche ou o que sexa, e as distintas longitudes e as distintas frecuencias desas ondas, porque o mar e o navegar marítimo ten algunhas derivacións. Decía que o do mar a mí no feminismo galego me chamaba a atención, non? Pero vemos que a cuestión de Penélope e Ulises, xa decía a Margaret Atwood que esto de la Penelopía, que era ya unha cosa que, ¿no? Bueno, estar sempre dando aos mitos, a ter que facelo. E hai un texto de unha filósofa política, eu tengo de formación profesional, obviamente, que é Adriana Cabarero, que no ano 1990 escribe un texto que se chama A pesar de Platón. E ela o que fai aí é practicar, é o momento que ela conta moi ben de como o movimento feminista e as mulleres se sinten libres, e que pasan da liberación ao exercicio da liberdade. Ela formou parte do movimento de Diótima e do feminismo chamado da diferencia italiana, e ela conta que esa vivencia alegre, irreverente, despreixuiciada que vivimos, e moitas das que estamos aquí o pudemos sentir e o sentimos, eu creo que no 2018 se volveu a sentir esa forza de alegría, de estar no mundo, de sentir a liberdade, non? E ela di que eso a levou a ter forza para facer o que chama ela un latrocinio, un roubo, e o que fixo foi sustraer as figuras femeninas do seu contexto e raschar a tea para que se poda ver os nudos que a conforman e a trama conceptual que as oculta. E ela di aí, unha das figuras, non vou entrar, é a de Penélope, non? E di, Penélope non se fai a mar, obviamente. O mar de quen é? O mar é de Ulises. E que representa, polo tanto, para Penélope a orilla do mar? Pois é o límite. O que queda para lá é todo deles. E o que queda para lá que pois, é a afirmación da mortalidade, da morte, que solo os varóns poden ter, porque a muller, en todo caso, ten unha parte no nacemento, pero a vida política e a vida física está do lado de Ulises, diríamos. É un límite, por tanto, o da orilla do mar di conceptualmente asimétrico.
para Ulises o mar é esa realidade da morte, para Penélope é a experiencia do límite, ese lugar en donde experimenta o límite. Pero, di, ese límite non se vai a convertir ou a vivir ou a entender como unha prisión, sino como aquelo que queda fora dun mundo alleo habitado por homes. Claro, aquí se ve a versión, digamos, do feminismo que sustenta Cabarero, que é decir, no, quédense ustedes con todo eso, e reclama esa idea de alleidade de Virginia Woolf, que salía onte tamén, e eso suyo. Que nos queda a nós? Pois nos queda un fogar apacible, tecendo e rindo. Claro, aquí temos o problema de tecer, que o que tecemos, si realmente o mar é ese límite, e, polo tanto, que significaría eu tamén navegar, e a relectura que podemos facer desde o feminismo galego, non só co poema de Xoana Torres, eu tamén navegar, e o enfrentamento, sino tamén con respecto de Begoña Camaño, non? Porque por que se volve outra vez a este mito tantas veces, non? E por que temos que insistir tanto en que somos tecedoras, en que nos gusta coser, non? Que nos gusta tecer, Cabarero se preguntaba ata que punto Penélope e Circe se corresponden ca miña experiencia. E iso é o que fai Begoña Camaño, preguntarse o mesmo. E a lectura que fai Camaño de Penélope e Circe é precisamente rachar e presentar a solidaridade entre mulleres e acreditar en que o mar se pode recuperar, porque ela di recuperar o placer do azul, é dicir, ese mar e todo eso que nos é alleo, eso o recuperamos, non? Entón, ela creo que o expresa dunha forma moi boa, non? Que nos fai pensar e que nos volve a poñer na tesitura de como entendemos a navegación e, sobre todo, ela recolle outra idea que a mí me parece importante, outro texto que veríades moi citado, que di, é o momento de non cambiar as regras, senón de xogo. Isto é importante. E di, é o momento de mudar o mundo, de cambios profundos e estruturais, pero tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Ben, ti avísame cando teña que parar, porque podo estar aquí bastante tempo. A cuestión das ondas, por tanto, me leva a min a dous puntos. O primeiro, que se falamos de ondas de mar, onde ti decías, no, é que aquí está, na exposición isto é como se a onda baixara en picado. Sí, é que baixan en picado, non? Van a morrer, e ten que ser así. Pero se tomamos a metáfora das ondas da radio, non só para conceptualizar o pasado feminista, sino para como podemos seguir mantendo o movimento e o pensamento feminista, decía que o que nos permite pensar é en términos de diferentes longitudes e de diferentes frecuencias. E eso para mí é importante, porque en que frecuencia? Moitas veces non sabemos, porque non collemos ben a frecuencia. Nin vemos a longitude da onda. No mar, máis ou menos, o vas vendo. Ves o límite que supón a orilla, pero pensemos en términos de ondas, non? Alguén decía, unha autora decía que había que
que facer a Radio Nacional Pública do Feminismo, non? Para que esta idea de que as ideas feministas están no aire, que é unha frase que utilizan moito radiofónicamente, non? Están no aire. Pero outra idea importante que as ondas da radio non reemplazan unhas a outras. No mar sí, pero na radio non. Na radio hai distintas ondas, hai distintas frecuencias, non? E unhas se superpoñen, outras intersectan, non? E eu creo que isto é unha forma moito máis positiva de entender o movimento feminista e os feminismos. E que podemos falar con distintas longitudes de ondas, pero aínda así escoitar. Porque o importante aquí é ter, e utilizo unha expresión de Sara Ahmed que utiliza para o problema das denuncias e das queixas, e di que o que temos que ter é oídos feministas. Fixadevos eu tamén navegar, eu tamén falar, e polo tanto recoller todo eso, a historia, da memoria, eu tamén escoitar, porque se alguén fala, alguén ten que escoitar. Entón, para quen falamos e quen nos escoita, e sobre todo a quen escoitamos, non? E aquí me chamou a atención un texto que leín, porque procuro ler as feministas máis novas e as teóricas feministas máis novas, e hai unha feminista negra, Lola Olufemi, que seguramente coñeceredes, en un libro que se titula Feminismo interrumpido, Reventar o poder, traducido no 23, pero de pouco antes, e ela aquí vai a cuestionar e di, desde o principio, dice: non somos as primeiras nin seremos as últimas, simplemente somos unha continuación de todo o que nos precedeu. A nosa tarefa é persistir. E ela conta a historia de isto desde a perspectiva dunha muller, diríamos nova, e que negra, porque utilizo a palabra negra porque utiliza ela, porque tamén aquí tenemos problemas muchas veces, pero ela representa o feminismo negro británico, ¿no? E me parece moi interesante porque conta a historia dividindo en ondas, e a divide en tres ondas. Vimos que xa onte con Carmen, ela falaba de primeira onda, de segunda onda, a onda sufraxista e a onda do movimento de liberación dos anos 70. Nós, en filosofía e da man de Celia, sempre utilizamos, e diríamos que é a perspectiva máis europea frente a outra, pero discutible, tres ondas, non? A ilustrada e a que xurde da Revolución Francesa, que sería a primeira, a segunda o sufraxismo e a terceira os anos 70, non? E o Lucemi di: na primeira onda as feministas loitaron polo voto e os dereitos de propiedade. A segunda onda ampliou a conversación e levouna a subxugación das mulleres na familia, o lugar de traballo, as relacións sexuais, a autonomía corporal e os dereitos reproductivos. A terceira onda viuse fortemente influenciada pola chegada de Internet e a aparición dos conceptos como interseccionalidade que se integraron no seu ethos feminista. O que cuestiona o Lucemi é que as ondas da historia feminista, ao seu ver, borra a natureza fragmentada das loitas feministas e esquece a existencia de liñas divisorias de clase e de raza. E, polo tanto, o Lucemi vai a ser contundente. Pensar o feminismo en ondas borra as voces discrepantes. A analoxía das ondas redefine o que conta como traballo feminista únicamente en relación cos dereitos e a legislación. Bueno, eu creo que hai unha parte de razón en este cuestionamento das ondas, que ela o que vai é a como un feminismo chamado hexemónico
chamado institucional, chamado feminismo da igualdade, e aquí depende das modulacións de quen este facendo a crítica, e que é o que está facendo? Ocultando outras voces e outras articulacións. E o feminismo negro, tanto en Estados Unidos, bueno, aquí se citou a Angela Davis, que foi unha das pioneiras, non? No feminismo negro, ou o concepto de interseccionalidade, que é un dos conceptos importantes que aporta a teoría feminista, ven do movimento de mulleres de feministas negras, que xa falan de que hai que articular raza, clase, sexo, xénero, sexualidade, etc. Por lo tanto, xa ven de lonxe, porque se leemos os textos das ilustradas, xa hai en algunhas unha clara referencia á raza, a clase e o sexo. Por qué? Porque había xa movimentos antiesclavistas, movimentos anticolonialistas, e eso estaba aí, non encallou dunha forma tan clara, non? Di que o Lufemi di que as feministas negras, fala sobre todo das británicas, non das estadounidenses tanto, dice que rexeitaron a idea de que o feminismo se refería únicamente ao eu, ao corpo e á liberación persoal, e que en ese sentido é certo que traballaron pola mellora colectiva das condicións materiais, pero estas feministas tamén o que fixeron foi poñer de manifesto ou identificar as estruturas sociais, políticas e económicas que as oprimían. Non podo entrar nas cousas das que di o Lufemi, porque senón non acabaría máis, pero o que si é certo que de alguna maneira cuestiona o que ela chama o feminismo hexemónico, que é o feminismo blanco, que é o feminismo de clase media, que é o feminismo da chamada igualdade de xénero. Non teño tempo, pero ela ten outra idea importante que a mí me parece importante volver a reseñar, e é que o traballo feminista é un traballo de xustiza. Por lo tanto, hai que seguir traballando, non? E dá unha definición feminista de solidaridade, que é entender a solidariedade como unha coalición estratégica de persoas que están comprometidas con unha visión colectiva do futuro. Non quero entrar aquí porque se falou tamén de empoderamento, e isto que en principio era unha palabra impresionante dentro do feminismo para a toma de decisións, era unha palabra colectiva, de empoderamento colectivo, de como tomar o poder, e acabou convertíndose no que eu chamo el empoderamento, que é unhas empoleiradas individuais, e que por aí entrou tamén o neoliberalismo. O concepto de empoderamento é tomar decisións, e todo o que afecta as nosas vidas e as nosas accións, que nós podamos decidir. Ese é empoderarse, é ter o poder de tomar as decisións. Non que eu me vaya subindo a ver si me coloco ben. Ben, tiña algo que decir sobre a igualdade, porque, e o vou decir moi escuetamente, porque isto dá para moito, non? Eu creo que esta polémica que houbo, feminismo da igualdade e da diferencia, foi importante, axudou a comprender, como todas as polémicas e os debates que se deron e que se están a dar, pero a min hai unha cousa que, desde a filosofía política, me interesou sempre, que é a idea de igualdade. E a igualdade, e aquí sale moitas veces, é adxudicada ás mulleres. A igualdade, en moitos casos, é mulleres. E eu me resisto, e por eso tamén citaba a Begoña Caamaño. Liberdade, xustiza, igualdade, podemos darlle perspectiva, contido, ou desafialo desde o feminismo, pero liberdade, xustiza, igualdade, fraternidade, eu teño as miñas discrepancias, poñería
en todo caso, solidaridade, porque fraternidade é dos irmáns, varóns, e a etimoloxía e como se construe tamén na Revolución Francesa dun xeito masculino, non? Entón, igualdade. Claro, hoxe se fala crisis de igualdade, crisis da desigualdade, o que temos é unhas desigualdades bestiales, cada vez máis acentuadas, cada vez a riqueza concentrada en menos mans, cada vez máis precario, cada vez... Pero a igualdade é unha idea fundamental do pensamento político. Non pode ser acaparada polas mulleres, ni nos pode ser adxudicada, porque, máis que acaparar, eles, cando falan de igualdade, hablan de outras cosas. Por exemplo, están moi preocupados e falan da historia da igualdade. E hai un texto que está moi ben, que de Piketty, que o coñecedes seguramente, que está todo aí, Historia da igualdade. E si progresamos, si non progresamos, que este é outro debate, non? Por 50 anos, como se miden os progresos? Como medimos o progreso do movimento feminista? Si é que ese é un dos obxectivos, o do progreso en términos filosóficos é complicado. Pero agora acaba de salir varios textos en inglés, pero sobre todo un traducido, que Historia da igualdade, unha idea esquiva. Sí, esquiva. Pero eu teño recollido, de hai moito tempo, un texto, cando tuven que escribir para a cuestión da igualdade, de Concepción Arenal. E Concepción Arenal decía o seguinte: basta considerar, o digo como ten ela, en un texto do ano 1898, que se titula La igualdad social y política y sus relaciones con la libertad. Que en eso estamos, como facemos, y dice, basta considerar la frecuencia con que se habla de igualdad, el calor con que se discute, la multitud de personas que toman parte en la discusión o se interesan en ella, la vehemencia con que se ataca y se defiende, la pertinacia con que se afirma o se niega, la confianza con que se invoca como un medio de salvación, el horror con que se rechaza como una causa de ruina. Basta observar estos contrastes, no solo reproducidos, sino crecientes, para sospechar que la igualdad no es una de esas ideas, y ela, fugaces, que pasan por las circunstancias que las han producido, sino que tiene raíces profundas en la naturaleza del hombre y es, por lo tanto, un elemento poderoso y permanente de las sociedades humanas. Esta sospecha se confirma pasando a convencimiento al ver en la historia la igualdad, no la historia de la igualdad, sino al ver en la historia la igualdad luchando contra el privilegio, vencida, no exterminada, rebelarse cuando se la creía para siempre bajo el yugo, existir, sino en realidad, en idea y esperanza, y derecho o aspiración, aparecer en todo pueblo que tiene poderosos gérmenes de vida. Bueno, eu suscribo o que di. É unha idea fuxidía. Que nos está dicindo este señor? A igualdade é unha idea esquiva. Por que? Porque non hai unha única figura da igualdade. A igualdade se vai construindo en cada momento, en cada loita, en cada reivindicacións que se fai. E, polo tanto, non podemos decir que a igualdade é unha cousa das mulleres. As mulleres temos unha parte de que queremos considerarnos iguais, pero considerarnos iguais nas relacións. Non comparativamente, porque ese foi parte do debate, que queredes ser como homes. Non, mire usted, yo non. Non sei se alguén quere ser como un home, pero eu non fago esta viaxe para ser daquelo que estou cuestionando, desde o primeiro momento. Por lo tanto, igual é unha relación. Igual é unha relación que apunta, como ben di Concepción Arenal, os privilexios. Apunta a quen ten a riqueza, apunta a todo eso que conforma o poder e o poder político. Por lo tanto, non hai unha única figura da igualdade. E nos toca agora pensar a igualdade. Por eso, cando
hai momentos, non? Pois Secretaría de Igualdade ou no Consello da Cultura, a Comisión de Igualdade. Sí, porque son momentos de combate, son momentos de establecer espacios, pero desde o punto de vista real, en esas comisións de igualdade tería que estar os homes. Porque a igualdade é sempre unha relación. E nós o que poñemos de manifesto que na relación nos elevamos a peor parte e non queremos. Ben, para ir rematando, cal é o problema hoxe? Bueno, pois que temos que vemos que hai tamén unha deriva a poñer o foco na escoita. Estivo sempre o escoitar, non? A visión platónica e a visión teórica e teoría ten aí a traducción de visión. E Platón vía a teoría e creaba ese mundo. E logo salía da caverna el que podía salir e iba allí al mundo, non? E depois houve outros que dixeron, no, nos quedamos en la caverna e que salga nadie. Pero a cuestión da teoría visto como visión é importante, non? E porque obliga a ver o marco, non? Do que se pensa. Pero desde a perspectiva da xustiza, se seguimos os textos, o que se fala non é de teoría, sino de escoitar. Escoitar o grito do sufrimento, escoitar o grito dos oprimidos, escoitar o grito das injustizas, non das desigualdades, porque pode haber desigualdades que non se sean injustas, sino das injustizas. E agora vemos continuamente que está, polo menos eu o vexo, non sei se tamén é porque me vai a vista esas cousas, que se está constantemente dicindo, no, é que é moi importante a atención, é moi importante escoitar, o pensamento ten que... Bueno, hai nomes que non vou a dar que andan por aí en ese sentido, non? E tamén, digamos que no feminismo se está reforzando esta línea, como víamos, dos oídos feministas, do escoitar feminista, para non deixar tiradas tamén as nosas irmáns, se sean as negras, porque se falou do ecofeminismo, que é unha explosión fundamental e que a mí me ten, digamos, alucinada, porque é unha das cousas que está máis viva e que existe e que non, cando decimos é que non hai, sí que hai moitísimas cousas que se están facendo en este país, non falo xa de outros, e con discusións teóricas, con discusións prácticas, é dicir, e o ecofeminismo tardou en chegar porque, sobre todo, o feminismo cando chega á academia e se constituyen os estudios de xénero, lle puxo un veto ao ecofeminismo. Eso hai que dicirlo, porque xa non é que teñamos a visión que tiñan as feministas de clase media blancas e coloniais, que veñen do feminismo burgués, diríamos, non? Ou desa onda que logo se fai crítica, sino que no propio seno do feminismo silenciamos. E na academia se silenciou, algunhas lle dixeron, non hagas unha tesis feminista, ecofeminista, porque por aí non vas. Ten cuidado con ir a congresos e hacer... Non, eso non é a línea principal. O sea que temos que ser conscientes de que tamén silenciamos, que exercemos poder e que sobre que se pensa académicamente e que configuran os temas centrais da teoría son importantes. E como escoitamos as outras voces? Que oídos feministas temos? Porque eso, para min, é unha razón fundamental de xustiza. O sea, non se nos pode encher a boca de la... e que injusto é, que non sei que, pero temos que ter cuidado co que nos mesmas ocultamos, e aí os 50 anos nos dan experiencia para saber que vivimos con contradicións, para saber que hai retrocesos, que quenes vivimos a liberdade e momentos de liberdade non se nos esquece na vida e que eso nos dá azos para poder tirar, non sei, outros 50, yo por lo menos, si chego alá,
pois non tería ningún problema, outros 50, non? Espero que o feminismo gane antes e que non faga falta, pero se hai que tirar, se tira, non? Que digo outro. Entón, eu creo que eu tamén navegamos por unhas ondas, con distintas frecuencias que conflúen e que nos van a dar a longitude de onda e que falamos, pero temos que escoitar. E que escoitar é un exercicio fundamental para que podamos avanzar na igualdade. Tendo en conta que unha das cousas máis difíciles que eu considero é tratar o outro como igual. Quen é o igual? Máis difícil, porque me costa a mí. E hoxe, algo que tamén se transmitiu e que parece que agora se está desmantelando é que todos somos iguais. Pero iso non é certo. Esa igualdade básica dos seres humanos está cuestionada. E o vemos en Gaza, e o vemos en Líbano, e o vemos no día a día. Non somos básicos, non hai unha igualdade básica como seres humanos. Esa deshumanización que existe hoxe o pon en cuestión. Si é que algunha vez se considerou que realmente hai unha igualdade básica. E, polo tanto, quen son os iguais? Eu aí sigo a outra filósofa política que é Anfilis, que a igualdade non se pode fiar a ter unha natureza humana determinada, unhas determinadas características. Igualdade é unha demanda de quenes di eu son igual e un compromiso, que é o compromiso político, porque esa é unha demanda política e a igualdade é unha idea política e como tal non pode ser que nos la adjudiquen sin máis. Nós temos que pelear por esa idea, por esa figura da igualdade, pero non que se nos adjudique e que, claro, así va. Despois ellos hacen o que les parece, non? Non entran polo aro, e iso tamén é parte de que hai que levar adiante esa discusión sobre as grandes ideas que nos moven. Bueno, creo que me pasei máis que... non? Imos pechar entón este congreso sobre os 50 anos de feminismo, que ha sido pechar 50 anos de feminismo, que sería excesivo. Eu creo que, bueno, está con nos a presidenta do Consello da Cultura Galega, creo que debe ser ela a que lle poña a voz a este peche, a este esforzo colectivo que fixemos todas por intentar pensar un pouco que nos trouxo hasta aquí e tamén nos deixa máis os deberes, de pensar a igualdade polo fin de semana, se non tedes nada que facer, mellor vamos a Vila García a bailar un pouco. Entón, Charo, se queres desde aí ou se non, por favor, sube ou cosa para